Con mano a papada fa... Que tal, señoras e señores? Son as 6:35 da tarde, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Si, pasou unha fin de semana moi intensa para todos nós, pero, aínda así, nós hoxe estamos aquí para cociñar, porque nos gusta cociñar todos os días e gustanos moitísimo que nos vexades desde a casa. Pero hai xente outro día que me dicía: ai, cañotas, é que eu quería saber das receitas e non sei onde estedes. Onde van estar? No Instagram, @voltascoprato, están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que realizan dúas persoas maravillosas. E ademais, hoxe, recuperamos a unha delas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Ben, como las balas, ben lanzada. Estivo de vacacións, pero, señoras e señores, temos de volta a Begoña. A ver, Bego, que? Que tal? Como foi? Todo de maravilla. Desconectaches de nós? Sí, os necesitaba eu xa. Sí, verdad? Sí, uf. Eu xa cando non mandaches nin un WhatsApp, nin nada, non sabíamos nada dela, dixe, ui, esta... Mandáchesmo tú o sábado. É verdad, sábado. Eu sábado eu estaba ben, pasando Estabas ben. disfrutando. Sí, porque tive uns amigos de boda, estiven de boda, entón acordeime de Begoña, porque a comida era toda maravillosa, como ela. Así, exactamente. Home, gracias, dá gusto volver así, Pues a mí non me mandache nada. No, porque a comida era mellor que a que fas ti. Bueno, encántanos cociñar neste programa, xa o sabedes, os da casa, e non sei se tedes algunha petición especial para o día de hoxe. Luns, Gañar, eu veño gañar. gañar. Sí, claro. E despois vais cargada de enerxía, non? Sí. A tope. Sí, sí. Bueno, pois imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Marisa de Tal. Chámome Maruja, son de Tal, do Concello de Muros. Receta de cociña, espaguetis a la marinera. Abrimos os misillóns e asaméis un agua máis un chorro de viño blanco. Xa a cuiña colámola e reservámola. Para facer a salsiña, partimos os tomates a mitade e refolgamos así, pasámoslo por a sartén con aceitiño. Pelamos e fritimos os langostinos, añadimos un pouquillo de agua, collemos os espaguetis e botamos a salsiña, frixil, pimenta moída, remollamos todo. Con isto, espero que o disfrutedes da cociña a máis do lugar onde vivo, que seguro que non vos arrepentides de habelo visitado. Gracias. Perdón, que dixen Marisa e berraronme todos Maruja! Pois Maruja de Tal, en Muros, que é un lugar preciosísimo para quen non coñeza, e di que hoxe imos cociñar pasta fresca. Que guai. Déxame tranquilo. Que cosa la pasta fresca, pasta mariñeira, pasta fresca, mariñeira. Fresca, Bellísimo. grande. No, bellísimo tú. Tú tamén. A ver, pasta fresca mariñeira, que é algo moi habitual en Italia. Sí, ademais, moi habitual. Aquí tamén. Aquí tamén, pero bueno, creo que é unha receita que importamos, non? Un pouco dalo. Pola pasta, dirás, De porque China. polo marisco, non. Amo, marisco aquí afogamos, né? Por eso. Claro, afogamos os italianos. En Sí. Ipemarisco. En marisco bo. Ela propoñía cocer unha pasta con diferentes mariscos. A ver, voulle deixar que fale primeiro Begoña, xa que volveu das Teño moitas vacacións. ganas de falar. A ver, fala. Todo o tempo vou Que vas falar. facer? Pois eu vou facer a pasta. Vou facer a pasta. O sea, moi faciliña, xa verás que sinxelo.
Cando vou facer dis- uns esparguetes. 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 É curioso, porque haberá moita xente na casa que diga espaguetes, espaguetis, esparguetes, Sí, de todo. Porque de se todo, dice de todo. de todas as maneiras e de todas Sí. as formas en Galicia. O sea, que vas facer ti a pasta. Vou facer eu a pasta e vou na acompañar como a nosa convidada con gambón e con Que ameixa. chulo. Pois mira, eu estou seguro de que Xulio, co vago que é, non vai facer a pasta. Teño segurísimo. Segurísimo. Bueno, Pero vou a cocer. Ajá, moi ben, moi ben. Que se fora vago como a ti, xa tiña cocida. Xa compraba cocina. Eu vou utilizar, como día convidada, pasta fresca tamén, vale? Porque da comprada, que é maravillosa, que para esta receta sirve tamén a seca. Ajá. Pero que pasa? Que a seca levalle moito máis tempo cocer. E máis ten entón- unha textura distinta, non? Ao Sí, final. a mí gusta moito máis a A min fresca. tamén, a min tamén. E seguro que me gusta máis a que fai Begoña, que esta. Xa. depois deixoche probar Eu vou un poñer cacho. só mexilón e anchoa, entón é moito máis humilde que a de Begoña. Xa. Pero non por eso. Estás dicindo aquí que A mí é Begoña... pa fin de mes. Estás dicindo que Begoña é millonario. Dous. Non, mira, eu non, pero bueno, No. ten máis enchufe en producción, que mira Ela- todo o que le poñen. Claro, ela ven como se viñera de principio de mes, despois das vacacións, Claro, no, tal, ben lanzada, e ti estás aí que Eu estou estás que non dou chegado, cansado, que a mí non me acaba o mes chegas, máis. Non me acaba máis o mes. Anda aí un pouco fastidiado está. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos pasta á mariñeira. Hoxe aquí no Voltas co Prato marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. Vamos aló. A ver, Mira. pastosa. que vas facer? Tú sabes facer pasta? Non. Teño máis claro que agua. Si por facer pasta entendes facer cartos, bueno, ainda me Ainda desenvolvo. pode ser, pero Ainda pode desta ser. teño claro O que non. resto, non. Sin día sabes cocer? Sí. Bueno, Só hai que facerlle caso ao fabricante, sempre distí. sí, exactamente. Ves como Ostras, sei? xa... Eu acórdome das cousas, ainda que parece que non. Bueno, Entón, vas facer como un volcanciño. vou facer como moco un... aí. Ves que diferencia de ovos? Un é máis grande e outro máis pequeno. Entonces, eu sempre fago 500 gramos de fariña por 3 ovos máis ou menos da talla L. Hoxe vamos ir engadindo hasta que teñamos a consistencia. Ah, porque ti Vale. vas probando a ver a consistencia Claro. que ten a pasta. Vale. Vamos botar así unha presiña de sal, un pouquiño, Vale. como unha culler de café para os 500 gramos de fariña, e agora vamos ir cascando os ovos. Moi ben. Pois, sabes que gustaríame que chamas a xente da casa, sobre todo para que nos conte se fai a pasta, porque a mellor hai xente na casa que fai a pasta, que fai o seu espaguete. Como Sí. de Begoña, 664 Tallarines. 83419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e contádenos se facedes espaguetis, tallarines, o que sexa. O que sexa. O que sexa. Queremos sabelo e que receitas facedes vos na casa coa pasta fresca. E recordade que, como todos os días, hai 100 euros en xogo. 50 dunha vez e 50 doutro, así que moi atentos e atentas ao Voltas co Prato. Mira, E voulle atentos cascar- tamén ao que está facendo. Vou cascar outro oviño, me fai falta. Levas canto? Ahora mismo son 4, pero 3 eran pequenos e un era grande. Vale. Entonces, siempre, se che fixera falta, por exemplo, que te ves que te quedas sin líquido, pois o que faz é engadirlle un chisquiño de agua para vale. acompañala. Ora o que vou facer é volcala aquí toda, así, Aí vai. e vamos amasando. Entón, por recordarlle un pouco á xente, nada máis é fariña, Fariña, ovo e un chisco de sal. e un chisco de sal, sí. Nada máis. E si O único faremos- que ten é que hai que traballala. Hai que traballala, para facela cor nenos, mira que non está guai. Facelo cos nenos mola, sí. Claro. Si che gusta, si os nenos lle gusta a plastilina, o barro, todo eso que sexe de facer manualidades, facer pasta, Exactamente, é como facer facer pasta, manualidades, genial. como facer manualidades. Además, comense mellor. Bueno, Sí. nunca pasta aos rapaces sempre lle gusta. Sí, pero bueno, que mellor si que o facela fas- casera. Si a fasti ainda... En vez de comprala. ainda moito mellor. Claro. No, home, nada É que verdad. ver. No, é que comprala é un pouco, verdad? Comprala, Non te pases. Comprala Do é... peor. A ver, vamos ver a pasta comprada de Xulio, a ver se está igual que a de Begoña. A ver esa pasta comprada de Xulio. Pois mira, maravillosa, xa Bueno, che o enseñei. aspecto xa che así, enseñei, o aspecto así é bastante mellor que o de Esta, Begoña. home, claro, é que mira que cochambrada. Isto é para non ensuciar a cociña. Claro. Bueno, mira, aquí teño nunha tixola un poquinho de aceite e uns allos con pele, con todo. Simplemente, Que arresen xa moitísimo, simplemente botáchelo os así, esmaguei. Entón, vámoslo retirar porque Ajá. non os quero na salsa, vale? Vale. Pero aí temos o aceite co sabor do allo. Correcto. Vou baixar un pouquiño. Entón, eu xa che dixen que só vou utilizar anchoas Sí, é mexilón. e mexilón. Entón, agora o que vou facer é botar aquí a anchoa. Ah, vale a fritir, a anchoa. Vou desfacer aquí. Vou desfacer neste aceite. Vale? Desfacela? Vamos a empezar a cociñar. Sí, vais a desfacer. Como Porque dalle- recén. claro, o que queremos é que lle dé moito sabor a... Moi ben, Vamos a baixar un pouco máis. Claro, a salsa toda esta vai ter moitísimo sabor, porque a Claro, anchoa xa eso sabemos é. que é... Vamos a facer un fondo. algo potente. E aparte vamos a intentar non botarlle máis sal co que ten a propia anchoa Xa. xa, para que non nos quede moi forte. Sí, sí. Ves como se vai desfacendo? Sí. Vamos a disolver Que aquí. pasada. E vai levar tamén agora unhas alcaparras e unhas olivas negras, vale? Isto
como sempre decimos, é pa gustos. Bueno, estou flipando con isto de desfacer a anchoa na vida, Sí, Na vida, pues mira, se desfixo. É Esta é curioso. unha receita italiana de aproveitamento, que ten un nome moi feo que non vou nombrar, pero bueno, con que se sepa que é unha receita que nos sirva para aproveitar cousas que teñamos pola nevera, porque aquí, por exemplo, vou botar agora para dourar unhas pouquiñas alcaparras e unhas olivas negras, pero podemos botar o que teñamos pola casa. Bastante italiano tamén o de botar as olivas negras, Claro. É bastante italiano. É portugués. É portugués tamén. Tamén utiliza moito a oliva negra. Moi ben. Moi ben. Entón agora, pues, vámosle a traballar un pouquiño aí. Mira que ben a recende, É pasada, Mira, Ves, nunca entón? vira, xuro vos que nunca vira o de machucar así as No, pero mira que anchoas, sinxelo, Moi ben. e sobre todo como é a anchoa en salazón, é un produto que é fuerte, sobre todo Sí. por rapaces. Xa lle dá moita potencia. Aquí xa non ven. Claro. Inda que a miña, por exemplo, póñase, se non ve, vai no buscar. Sí, a tua filla, dis. Sí, a miña filla. Sí, Bueno, vamos ver que lle parece a convidada de hoxe que estamos facendo. Que pase, por favor, Maruja de Muros. Un aplauso para ela. Dixen de Muros, pero é de tal. Sí, bueno, É de tal. do Concello de Muros. Concello de Muros. Pero é de tal, Son de Sí, tal. sí. Conócelo. Claro, que hai ali unha praia, home, estiven ali. Unha sola? Bueno, unhas cuantas, perdón. Ah. Perdón, pero ti chegas, vas pola estrada e xa pon tal. Claro. É unha reta e ao final pon tal, tachado. A reta conocía todo o mundo, A reta, pero sí. tal está por descubrir, Hai moito tal, que Hai moito que ver. Moito tal, que ver. Moito tal que ver. No, pero sí, é unha zona, ademais todo o mundo que coñece a rúa a ría de Muros Noia é preciosa. É preciosa, tedes unhas praias espectaculares. A mí Montelouro encanta Louro, teño moitos conocidos Tamén en ali. Esteiro hai unha praia En moi Esteiro bonita. tamén moi bonito. E na Velleira. E sabes que tedes moito? Que tedes? Marisco. Tedes moito material ali. Sí, pero no plato Que eu sei. teno todo o mundo. Xa, pero bueno, pero quero dicir, ti vas ali, méteste e sacas o que queires. Ai, non, Vamos ver o que fai Begoña, Non vente. é así. Vente, vamos ver o que Non fai é así, Begoña. vamos lá. Digo que Vale, tedes pues, moi bo produto hola. ali. Eso Boas, sí. que tal? Buenas. Hola, Maruja, que tal? Aquí estamos. Pois nada, eu fixen a pasta fresca. Fixeste? Vai a Sí. facer ela? Fixena. Por que Mira así? que masa. Sí, sí. Ves? Mira, mira. Fariña e ovo, e un Vamos poquinho de ver. sal, nada máis. Vale. Ten que coller así unha textura, máis ou menos, ves? E ten que repousar, pois unha media hora, venlle ben, que repouse tranquila, e pois non nos fai falta nin máquina nin nada, porque vamos a estirar a E rodillo. a textura ten que ser así. A textura é así, mira. Pero unha vez repousada. Unha vez repousada queda un poquinho máis blandiña. Ah, vale. Se estira moito mellor. Os Vale, profesionales, Sí. No, no. Para eso son profesionales. Bueno, home. A ver. Di que fai, pero... Sí. Non fago nada, fai máis cañotas. Sí. Mellor que non te invito a comer. Entón, cal é o seguinte... Pero pago eu. Cal é o seguinte paso? O seguinte paso é a salsa. Vale. Por vai levar a meixa, vai levar langostino, e vou facer un salteadiño cun pouco de manteiga, un allo, o orego que trouxen de casa, uns tomatiños e unha salsiña tamén, un poquinho de tomate os caseira. condimentos así. Orego da casa. Orego da A casa. ver, isto. Sí. A ver. Veu triste porque veu desde Ríos, e son 2 horas e media. Claro, deshidratouse. Ah, Veu así. orego da casa, Sí, sí, Que pasada. sí. E tes, mira, queres cheirar ti aí? Sí, verdad. Verdad? Orego do bo, Hai que plantar. Orego do bo, do que temos en Galicia, aí o estades vendo, Pois Orego ahora- de Begoña Vázquez. Madein feito na casa. Madín feito na casa, aí está, exactamente. Xa leva anos plantado. Pois agora vou a botar a manteiga, e vou poñer un pouquiño de allo, a dourar nesa manteiga, pero a manteiga vou na manteñar despaciño, sin que teña moito calor. Porque son o que facemos con ela é que queimase, non é a miña intención. Ah, vale. A miña intención é que non este dourada. Entón, a salsa leva bastante manteiga, canta leva? A ver, eu vou facer bastante pasta. Xa. A ver. Pero entón ten que levar bastante manteiga. Leva sobre 120 gramos. Eso é bastante. Un pouquiño. O sea, hoxe estás en modo Xulio. Non? Está máis. Mais Mais. que ti normalmente, non? Bueno, pois entón, comedas con esta salsiña. Si, voulle botar un pouquiño de allo, Ajá. deixo que se sofría un pouquiño allo, e por voulle botar os langostinos e as ameixas. Deixamos que abra, tapadiños, botolle un pouquiño de tomate dos tomates cherry, e despois Moi ben, Maruja. os espaguetis. Moi ben. sí, Vamos, Vai vamos por bo ver o de camiño. Xulio, pero vai por bo camiño, Vai por bo camiño, vai Vamos por bo ver o de camiño. Xulio, veña, arrímate aí. A ver, Hola, aquí sí que benvida. aquí sí están en Aquí estamos cociñando de verdad. Aquí isto xa é serio. Non se anda con bromas. Mira, aquí, no aceite de allo, onde desfixen unhas anchoiñas, botei despois unhas alcaparras e unhas olivas negras. Despois botei 3 tomates pera picadiños en dados, como ves. E agora que están casi cociñados, voulle botar unhos cherries pera tamén, abertos en mitades, porque nos vai cociñarse antes cos outros e nos vai dar un toque máis vermello, menos anaranxado, que vai quedar un
A ver, queres un? Sí, podemos achar Tampouco non é tranquilamente. moi encima que depois se cabra come alguén. Valo comer ti. Bueno, Quen vai comer? Valo comer ti. pero se come outro tamén... No, pero Ule, ule, ule. Ole. E aquí estou abrindo os mexilóns, un poquinho de viño branco, que xa case están. Vou deixar un minutiño máis, que despois voios botar aquí, vou nos separar das cunchas e vou nos botar aquí. Temos dúas pastas mariñeiras bastante diferentes. Non sei a Maruja, antes de sentarte, cal das dúas che gusta máis? Ai, a min a mesma comida, Sí. distintamente cociñada, pode ter mellor sabor, así é que haberá que... Pero Maruja, Dime, son distintas as receitas, eh? son distintas as receitas. Veremos a ver. A ver, Bueno, pois vamos te mandar á zona de sufridores, sentarte ali, despois chamamos, te vale? Vamos logo. Un aplauso para Maruja, de tal, que está con nós, no Voltas co Prato. Ai, Xulio, queres viaxar comigo? Eu, onde ti me leves? Pois vamos a Ourense. Pois que perto, non? Está bastante preto. Está moi Hola, preto. Vanessa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, Hola, Carlota. Vanessa. A ver, como estás por Ourense? Fai calor, tormenta, chove, non? Tormenta. Tormenta. Chove. Me cae, chove, non? Non sei se buscou moita auga estes días. Bueno, chegolle ben. Chegolle ben. Bueno, ti Tamén tamén. ainda que eres de interior, supoño que che gustan as pastas así un pouco mariñeiras, como a que estamos facendo. A miña pasa toda. Pásalle como a min. E a Toda min? a pasta dame igual o que lle botes, como se lle boto aceite só, xa me gusta. Uá, que está moi rica con aceite só. Xa é así. Das dúas receitas que estamos cociñando, mira a de Begoña, que maravilla, mira que maravilla. Lagostino, ameixa, home, non sei das dúas cal che apetece a ti máis desde Ourense. A miña de Xulio. A de Xulio, Gracias, Vanessa. Panchoa, con eses tomatiños pera, eses cherry pera tamén, Un pouco máis, ti, Xulio, así que mini punto para ti. Mini punto. Por qué? Por qué, É Vanessa? que a min o das ameixas na pasta non me chama moito. Non son o teu as ameixas. Ni a min. No. Dígame. Bueno, pois, a ver se tens que rematar vendo o programa desde a casa a ver quen gana, vale? Vale. Veña, un bico. Gracias por chamar. Bico. Alo, guiño. Chao. Chao. Ah, Xuli. Bueno. Como che gusta que che den mini puntos, Hombre, verdad? xa, polo menos, xa que se non gaño o final, polo menos xa teño unha pequena Ten victoria. unha pequena victoria. Vamos a deixar aquí cociñando mentras tanto a Xuli, vamos a contar a Galicia cousiñas, porque hoxe cociñamos espagueti e tagliatelle con frutto di mare, é dicir, con froitos do mar. O marisco de toda a vida, vaya. E onde sae esta receita? Pois atentos porque é moi curioso. Polo visto, en algunhas vilas mariñeiras italianas tiñan o costume de cocer pequenas rochas de mar das que desprendían sabores e tamén pequenos moluscos. Espagueti ao ascollo, chamaban. Supoño que as pedras nunca as comeron, pero non tardaron en darse conta que cociñar unha pasta con ameixa, mexilón, berberecho ou gambas era sempre unha boa idea. Agora son moi famosos pratos frutti di mare que preparan en Sicilia ou en Venecia, pero unha cousa está moi clara. Tendo marisco como o noso, agora somos nós, os galegos, os que deberamos facer famosos preparando pasta á mariñeira. É así. Vos probade as nosas receitas e xa nos contades. Estarán como a sempre en donde? Nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato. Seguídenos, imos camiño dos 5.000 e queremos chegar aos 5.000. Vamos con Begoña. Mira. Mira que guai. Madre mía. Pero ese é ruso. Esa- Rusia. Sí, dame igual. É o que queiro. O vodka fixo daño. O sábado... O sábado disfrutamos, a verdad, na boda. Sí, Eso é pasámolo unha ben. maravilla. Pasámolo ben. A ver, que estires aí? Mira, viches que textura ten? Sí. Viches, estira de maravilla. Viches, fariña, ovo e sal. Xa temos a pasta feita. No, pero darlle xa queda bastante estiradiña, a verdade que sí. Sí, porque ten un repouso. Claro. Non ves? Valle dando así voltas ca armaus. Hola. E ahora con isto poderías facer espagueti, se quixeras. Espaguetis, unha lasaña, en vez de comprar a pasta esa que che ven en Sí. placas, esta podela usar directamente, non fai falta nin cacozas. Sorrentinos poderías facer tamén. Xa os fixemos. Sorrentino, con eso Sí. poderías facelo. Que guai, Vamos facer encanta. cando queiras. Encántame a pasta. Podesme preparar unha pouca para levar para a casa. Pensarimo. Depende como te portes. Así un taperciño, mira, Sí, pai, ale, sí. mira. Estira, tú vas dando así, Oh. xa vai estirando ela sola. Despois, para cortala, é super sinxelo, porque vamos a estirar guai. Xa está pedindo comela, verdad? Está pedindo que a comas. É así, Home, en crudo. Dame, está a pasta, cómelo, cañotas. Ter fame hoxe. Fame sempre. Mira, eu vou facer espaguetis hoxe. Vou cortalos, vou enrollala, xa verás, non necesito máquina nin nada.
Se quixeres facer, a ver, podrías facer calquera cousa, como dis, non? Podía facer calquera cousa. Desde aquí, a partir de aquí, incluso macarróns. Sabes? Un día fago, chus, para que Sí, veses. sí. Bueno, mira, mentre Begoña estira, vamos a lanzar a primeira pregunta de concurso, que é de Xulio, pero bueno, facémola aquí. Con que produtos do mar cociña Xulio a súa pasta? Xulio! Con que produtos de mar cociñas? Con anchoa e mexilón. Moi ben, con anchoa de mexilón. 664-4834-19, o teléfono do Voltas co prato. Con que, Xulio? Con que, Xulio? Anchoa e mexilón. Non te escoitei. Podes dicilo máis alto? Anchoa e mexilón. Vale, moi ben, aí está. Ese é o teléfono do Voltas co prato, 50 euriños en xogo. Chamade e falade con nós. Veña, Mira seguimos como estira, cociñando. viches? Que fácil, Bueno, flipo. Flipo, Mira, Está dámoslle así. precioso. Ei! Como unha sábana. Sí. Ten que É a estar moi sábana elástica. santa. É a sábana santa da pasta. De Begoña Vázquez. Que pasada, Xa te extrañaba, cañotes. Sí. Botabasme de menos, verdad? Sí. Bueno, tela lista, vale a cortar ou marcho con Xuli? Vos xa me tirar... aburrí de ti. Marcho con Xuli, veña. Veña. Xa chegou e xa teño que marchar. Mira o de Xuli, xa está, mira. Xa está cocendo. A ves? pasta cocendo sempre. Xa dá gusto, claro. Sempre con... Home, comprada. Sí. Comprada, Traballo cero. Pero vas comprar bo. Sí. Eu compro bo, se compro, Claro. compro bo. Mira, os sí. mexilóns, xa Moi ben. os sei que te as cascas tamén, entón engadímolos a... Ajá. E despois vamos a utilizar parte desa auga que estamos cocendo a pasta, Para botar, amigo. que nunca hai que desperdiciala, porque sempre nos vai sumar máis do que nos vai restar. Vale. Entón, botamos aí que tens simplemente auga e un poquinho de sal, Entón, recordamos ya a xente que a túa receita de mar, Sí? de pasta mariñeira, leva mexilóns, anchoas machucadas no aceite. O aceite leva un pouquiño de allo tamén que Un poquinho de allo. retiraches. A ver, pero eu botei eso, porque é o que tiña na nevera. Sí. Pero podemos lle botar casi o que teñamos. Se temos O que queires. unha cebola e a queremos botar, tamén lle podemos botar. Se temos, como dixen antes, unhas aceitunas verdes, tamén lles podemos botar. Tomate. Importante, sí, botarlle as anchoas, porque lle vai dar o toque diferente. Ah, esto por botas, suposto, meu, esto tomate. bótase. Bueno, pues entón levanta a tapa, para que estás? Home, non estou aquí para facer o teu traballo, A ver. Veña. Ostras, e encima comprada, botasche fora. Pero Madre botasme fora a mía. auga. Estamos Mira, apañados. deixádeme repartir cartiños. Imos apoio. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? A ver, como estás? Bien. Que tal tempo tedes por aí? Más regularcillo. Bueno, estamos Bueno, todos, vaya por estamos Dios. en Galicia con moita tormenta estes últimos días, sabe o que hai? Veña, por 50 euros, con que produtos do mar cociña Xulio a súa pasta? Anchoas y mejillones. Moi ben! 50 euros que marcha por apoio. Moitísimas grazas, Ana, por chamar. Xa sabes que podes vir cando queiras, Gracias. Veña, un bico grande. Chao. Chao. Chao, Ana. Hasta loguiño. Bueno, teño que marchar con Begoña porque estaba mora, en plan, xa teño espaguetis, xa podo facer os espaguetis. Non se estarán para o final do programa, non lo Non veo. sei, non nos queda nada, 10 minutinhos. A miña coce moi rápido. Vale, cañotas. vámonos a ver si chego ao final. Vale. Aí a tedes, se ¿Ves? enrolou, Mira, está facendo espagueti. Fixen un rolo e agora vou metendo así un poquinho... Cuanto máis finos os queiras, Sí. así, ves? Así, con Xa esta está, mira. facilidade. Xa tes aquí. Mira, ves? Estamos vendo espaguetis frescos en directo na televisión Ahora de mismo, Galicia mira. feitos por Begoña, Listo? Pero non raches. Bueno, foi que empuxei un poquinho demais. Ah. Mira, Vale. ves? Sinxelos, rápidos... Si tes fariña de huevos, xa tes pasta. Sí, xa está. Non tes que andar sí. con moita historia. No, a verdade é que... Faiche dá unha, gusto, unha comida, solo casi ca pasta xa faz Sí. unha comida. Un poquinho de Oye, tomate, agora que ven o estamos tomate... aprendendo moitísimo hoxe con Begoña, a facer a pastiña fresca, que dá gusto. E por outro lado, tes aquí na tixola xa marchando isto, Xa teño todo eso, sí. Xa vou A ver, meter a Sara, cocer, podo senón velo? vai ter razón, Julio. Podo vela? Eu non vou a... Sí, podes abrir. A ver. Mira como cheira, Buah, Que chula, Isto está para, vamos, derreterse máis que a pasta aí cocéndose. Sabes o que lle falta? Leva, Xa o cheiro desde aquí. Estaba sin sal. en serio? Serio. Cocheiro xa sabías que estaba sin Home, a sal? ver, levo tantos anos na cociña que xa cheiro Xa soso. fantasma, No, Begoña, alucinante. xa fantasma. Vamos a contar a xente, veña, leva lagostinos. Langostinos, ameixas... Ameixas, tomates- Tomatiños e un Sí. poquinho de allo e manteiga. Buah, que maravilla, o que estades vendo aquí. Eu digo vos que a recende moi ben, dá gusto, verdad? Dá gusto. O de Xulio tamén, que se non cedes. Xa. Temos dúas propostas fantásticas hoxe, no Voltas co Prato, así que xa sabedes que van a estar despois colgadas nas redes sociais. Creo que teño que ir falar co público. Moi bien, pareceme moi ben. Se non che parece, vou ir igual. Xa o sabía tamén. Por eso, veña. Marcho.
Canto tempo vas deixar isto aquí? Mira, están flotando. Un minutiño teño listo. Un minuto, E Xulio está lle costando un pouco máis. 4 minutos. Veña, vamos falar con Maruja de Tal. Hola, que tal, como estades? Ben? A ver, Maruja. Dime. Ai, Dime, Maruja de Tal. Como estás? estou sentada. Mire que prato tan chulo para empezar a semana, Sí, A a ver. verdad que sí, É un honor, con estes cociñeiros ao lado. É un presentador que me cachis, Isto... Para non facer chorar, Isto é para celebralo, de Está- verdad que sí. Home, é que mire que 2 platos para celebrarlo, É que é verdad que sí, É que, de verdad. É un lujo. É Maruja, digo eu. Dime. Se agora ti tes que estás ali en Tal, na praia, vas ao chiringo, Ah, vai haber outro, vai haber outro chiringo. Sí, sí, Bueno, sí. pois mira, estás nun dos chiringos de Tal e che din, tes que escoller o un ou outro destas receitas. Escollerei honradamente o que me guste máis, digo eu, porque non Porque é, ti así solo non é o millor. Ti así pola apariencia, non. A apariencia... Engaña. Pode engañar, Bueno, claro. veremos que pasa, que vai probar en 2 minutiños Maruja de Tal. Marcho cos cociñeiros, vale? Sí. Un aplauso para Maruja, que está con nós na Voltas co Prato. Gracias, Maruja. Xulio compra pastas. Que tal? Callotas, Como estás? zampapastas, que? Sí, zampapastas, eso é certo, eso é certo. Bueno, mira, pero ben, xa escorrín, ben. e botei unha pouquiña manteiga, Ah, nada, un ti tamén, trociño nada. pequeno de manteiga. 500 gramos. No, eso, o xiti. Botoulle un poquinho de manteiga. Un pouquiño, pa que nada, unha noz de se manteiga. deslice ben, non? Eso é, simplemente para que non se pegue. Bueno, é un truquiño destes de Xulio que nos No, encantan. de min e de Sí, todos de que moita é a xente. maneira de que non se Ai, pegue. meca, estou no pasando mal, Estou no pasando mal, Entón, que me vai agora encantar. vamos poñer a pasta en branco aquí, Oh. a pasta comprada pero fresca. Sí, sí. Eh? Sí, sí. Qué E maravilla despois, gastronómica, temos aí de verdad. despois que temos un queixiño dos teus, Podes yo relar, un pouquiño claro. máis curado. Sí, sí. Podemos yo relar por riba. Sí. Bueno, o teu para relar é máis complicado. Pero, por exemplo, o galmesán, sí. O galmesán, sí, Claro. que é tamén da túa terra. Por eso, no, un parmesano, calquera Sí, queixo un pouco máis curadinho. Déxame que vamos limpar aquí A ver, para que quede bonito, claro, claro. Eso é. Moi ben. Vamos E ver como ahora- lle bota isto por riba aí. Quitamos Hola. un pouquiño. Sí, sabes que é? A pasta de Xulio Mato, tiru. Sí, uno. Máis ou menos. A pasta de Xulio Mato, tiru. Bueno, pois eso, unha pouquiña salsa por riba, que Moi ben. tampouco demasiada para que a pasta manteña o seu sabor. Buah. E xa estaría. Que boa pinta ten o prato que fixo Xulio Mato, así que, por favor, pido un aplauso fantástico para este cociñeiro maravilloso. Vamos con Begoña. Mira, eu aproveito tamén un pouquiño da auga da cocción. Uf. E meteo aí, hola, na Meto tixola. aí xa directamente e vámonos saltear un pouquiño para que se impregne ben da Increíble. salsa. Increíble. A pasta fresca de Begoña Vázquez que vai con pregunta de Vai, vai. concurso. Veña, dalle. Vamos alá. Con que froitos do mar, entre aspas o de froitos do mar, con que froitos do mar cociñou Begoña o seu prato? Ameixas e langostinos. Sí. Ah, como dixeches entre comillas. Froitos, porque froitos do mar non son froitos do mar. Son bichos do mar, non son froitos. Pero chamase froitos. Pero chamase froito. Froitos do mar, cociñou Begoña o seu prato. 664-483-419. Con que? Mira, Con que? con ameixa e langostino. 50 euros en xogo, chamado a voltas co prato. Xa non sabía que dicir porque estou alucinando co teu prato. Mira que ben cheira. Tamén. Buah. Con Buah. pouquiño de agua de cocción, mira como queda aí ligada xa a salsiña. Buah. Viches? Isto ademais se tes Mira. un panciño bo para mollar esa Home, salsiña. Oh. maravilla. Sí. Xulio, que? Estás Va. velo complicado? Vexo, no, vexo ben. Sí, velo ben. Non vexo tan complicado. Ah, para min, dis? Sí, pa ti. Sí, para min vexo Velo complicado. regular. Velo regular. Está sufrindo Xulio No, Mato, eu eh? penso que no, eu penso que no, que o fai perfectamente. Veu bastante forte Begoña das vacacións e chegou o momento da verdade. Pido que se levante e que veña con nós a probar Maruja de Tal. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Maruja. Vete comigo. Alá vamos. Vamos alá, eh? Alá vamos. Ponte aí, por favor, ponte aí. Bueno, Maruja, eu digo unha cousa. Dime as que queiras. Levamos 200 e pico programas e é difícil que me sorprendan coas receitas. Pero hoxe, Oxe, gracias a ti, sorprenderonme outra vez. me cacho. Xa non durmo de noite. Así que, mira, digo de verdad. Temos dúas receitas, dúas propostas de pasta fresca, unha que fixo Begoña, outra que comprou Xulio, pero o importante son os froitos de mar que lle botaron, como fan os italianos. Ah, hombre. Pero de aquí, froito de mar 100% galego. Cando queiras, podes probar, queridísima Maruja. Podo probar. Adiante, vai probando. Non te escaldes, que igual está quente. Isto, aí pode ser. E vai dando. Bueno,
Que tensión. E mentras tanto vamos repartir os 50 euros. Veña. Veña, vamos alá. Almudena de Mañón, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Estás como a min, así que estás bobeando un pouco coas receitas ou ainda non? sí. O que pasa é que ainda non montamos o servicio de reparto do programa. Sí. Cando Non montemos pode os... pasar pola televisión. Claro, cando montemos o servicio de reparto mandamos un pouco, vale? Moi ben, pareceme ben. Veña, por 50 euriños, con que froitos do mar cociñou Begoña o seu prato? Ameixas e langostinos. Moi ben, 50 euros que marchan por a Mañón. Un bico moi grande, grazas por chamar, vale? Vale, gracias. Veña, chao. Hasta logo. Hasta loguiño. Chao, chao, chao. Como Mira, estás? riquísimos os dous, pero riquísimos. E non é cuento, é certo. No, espera. Espera. Cando che faga eu a pregunta de quen gaña, dilo, pero de momento non digas, Porque eu está ben? xa estaba saboreando, xa tiña a resposta preparada. Ah, Por eso me adiantei. xa o sabías, entón. Hombre, que me... Pero están ricos os dous. Riquísimos os dous. Pero- Bueno, tamén seguramente que foron na mesma playa e teñen o mesmo... Claro, sacaron do mesmo Os sitio. ingredientes... Claro. O marisco do mesmo sitio ben que é de Galicia. Claro, Así que exactamente. do mesmo sitio ben seguro. Sí. Pero o mellor é da túa ría. O mellor sí, Ah, E a mellor vamos alá. digo eu, porque como está algo de antaño, ainda non van os desaguos ao mar. Vale, pode ser. Claro, porque pode ser. as silvas non generan... deixa. sí. Bueno, vamos alá. Quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Pois, mira, teño que dicir, mira, a presentación gustame esta. O sabor, quizás me guste este. Entón o sabor, Este. entón gaña Xulio Mato. Aí está.